A continuación, alumnos do Colexio Curso San Miguel van a recitar unhas poesías do noso autor. Na rúa, il ben traballaba, non era folgado, pero a saúde xogoulle tras nada. Denantes de entrar en plantilla, coitado enfermou. O infarto lañou a emigrado e o mouro industrial rescindiu o contrato, deixando na rúa o vello labrego enxertado na vila. Os días da semana, luns, abril, comezo, suma e siga, principio dunha nova etapa no recorrer monótono de ensoñanzas e esperanzas. Martes, estrada longa e costaneira, chea de lama, sempre a rubir caramita lonxana. Mércoles, darte o peito nas fresas, nos cadros ou na fragua, ganha o pan, o traballo dignifica, enxendra a forza e rexenera a alma. Xoves, de sol a sol, cumpriches ca túa carga, cada quen terma da súa carga. Vences, a mala estrela, a burate, onde quer que vais, as injusticias, son lousas que esmagan. Sábado, cobro mínimo, non se lle que te repoñas, a soldada, haxe xustiza, a cubiza, o espírito empolgado. Domingo, día santo, prego os illóns, ergo unha oración de gracias, que tes saúde e tes traballo, respiras, ollas, soñas, non che basta? Festas de San Miguel e das de Lores, campás da igrexa, nedas ou tristeiras, camiños dondos, corgas costaneiras, noites de luar no brao, longos solpores, na mela onde collía brancas flores, noces, figos, amoras das silveiras, terra de mozas, leras, cantareiras, que tes que morrome de mal de amores, terra que vai dentro tourar o loio, veiga onde nacín, doce, verde cunca, camiño do Romero a Compostela, polo mundo emigrante, triste, sollo, estarei lonxe, pero esquecerte, nunca, patria dos meus anteros, Paradela.